das... Vale, temos ahora a Laura Veiga, ela é xornalista, é sexóloga, e nos vai falar dunha cousa que sabemos antes que é moi necesaria de como falar de sexualidade ao alumnado. Ela, ademais, é divulgadora científica, ten un proxecto que se chama Pingas, que... Pingando, que fala sobre, bueno, sobre reglas. Me estou perdendo. E podedes vela nas redes sociais. Antes, escoitando a... Bueno, ahora vendo a ela e escoitando a Iane, acordeime e quería nomear aquí, facerlle unha pequena homenaxe desde SPG a outra gran divulgadora que perdimos a finais do 2013, que foi Lola Ferreiro, que estivo con nós moitísimo tempo, que nos acompañou na SPG moitísimas veces, unha persona como as que estamos aquí, me imagino, moi implicada na defensa dos dereitos dos nenos e das nenas e, sobre todo, na educación afectivo-sexual. E entón, bueno, falar de sexualidade, sempre que se fala de sexualidade, nos lembramos dela e nos alegramos moito de que teña aquí herdeiras máis novas que tamén estean traballando sobre o mesmo tema. E nada, xa vos deixo con ela, que seguro que vimos aprender moito. Bueno, primeiro que nada, onde desperteime coas amígdalas como pelotas de tenis, así que xa pido perdón de antemán por se teño que facer algunha pausa. Se queredes facer intervencións polo medio, eu encantadísima, seguro que a miña gorxa tamén. E nada, bueno, como vedes xa na presentación, a miña intención era falar de algo máis bonito, despois de todo o que acabamos de ver, pois é un pouco máis complicado, pero bueno, me parece tamén moi importante. Claro, este é un contexto, me refiro a este grupo, moi específico, entón entendo que esta pregunta quizáis non ten tanto sentido, pero moitas veces cando falamos de sexualidade o primeiro que se nos ven á cabeza é o sexo ou as relacións sexuais e nos esquecemos de que hai moitas cousas antes. Entón sí que me parece importante que cando falamos de sexualidade co alumnado primeiro teñamos claro de que estamos falando, porque non se reduce únicamente ás relacións sexuais. Segundo a Organización Mundial da Saúde, a sexualidade é un aspecto central do ser humano que está presente ao longo de toda a vida, desde que naces ata que morres. Esa visión que temos da nosa sexualidade ou como a vivimos vai cambiar. Perdón. Entón influen factores, pois xa vedes, de todo tipo, desde, por exemplo, biolóxicos, si influen o noso sexo ou a nosa anatomía, por exemplo, eu que sei, se temos algunha amputación, iso vai influir na nosa sexualidade. Se temos algunha enfermidade, especialmente se crónica, tamén, por exemplo, aspectos económicos. Sabemos que cando hai unha crise económica ou cando se está nunha situación de pobreza, o desexo sexual disminúe moitísimo. Entón, todo isto son factores que temos que ter en conta. Logo, por suposto, pois, políticos e legais, evidentemente, a aprobación do matrimonio igualitario, a lei do aborto, todo iso son cousas que van a influir. E logo me gusta moito facer esa reflexión de que a sexualidade é como a personalidade, porque me dá a sensación de que hai veces que non o temos tan claro. Cando falamos de personalidade, entendemos que cada persoa ten, digamos, uns grandes trazos polas que podemos definir a unha persoa, pois, por exemplo, a unha persoa que lle gusta sair de festa ou unha persoa que lle gusta facer deporte. Pero son como grandes caixas nos que metemos a esas persoas que non definen o 100% a súa personalidade, porque cada persoa ten eses matices. Pois coa sexualidade ocorre o mesmo. Non se van comportar igual, pois, por exemplo, dúas persoas heterosexuais non teñen o mesmo tipo de sexualidade. Sí que existen estas grandes caixas, é moi útil utilizalas para clasificar e falar diso, pero tamén temos que ter presente que cada persoa ten a súa sexualidade que vai ser completamente única e que temos que validar todas esas peculiaridades que ten cada persoa. Logo,
a sexualidade, digamos que a dividimos en 3 grandes grupos, que ven sendo como somos, como vivimos a nosa sexualidade e como a expresamos cara fora. Como somos, isto é algo tamén que me gusta moito explicar porque creo que no contexto actual tamén é moi importante. Moitas veces nos pensamos que o noso sexo entendido como as características sexuais que nos fan ser homes ou mulleres é algo completamente pechado e que ou é unha cousa ou é outra, e realmente hai moitas variables que van influindo nisto e realmente non hai 2 únicos sexos. Entón, así, pasando un pouco por enriba, que tampouco se trata de facer aquí un máster sobre isto, teríamos o sexo cromosómico, que é basicamente o que nos indican os cromosomas. Por norma xeral ou a gran maioría de mulleres van ter cromosomas XX e os homes van ter cromosomas XY, pero realmente, evidentemente, existen as persoas trans que nisto xa non se aplicaría, pero aparte as persoas poden ter cromosomas XXY, XYY, XXX ou simplemente X. Entón, isto tamén son variables que, o que dicía antes, as grandes caixas nos que metemos as persoas, pero realmente hai máis posibilidades fora desas grandes caixas. E logo teríamos o sexo genital e o sexo gonadal, que fan referencia aos testículos e os ovarios, e logo ou ben o pene e o escroto, ou o clítoris e os labios maiores, labios menores e vulva, que isto xa depende de se existe unha proteína ou non e se esa proteína actúa ou non. Entón, realmente nos atopamos que todo o proceso de sexuación é un proceso moi longo, moi complexo, no que poden variar moitísimas cousas. E logo, ligado a iso, temos a cuestión da identidade de xénero. A identidade de xénero se conforma en base a ese sexo biolóxico, pero tamén depende deste concepto que é o xénero, que basicamente poderíamos definilo como as expectativas ou as características que unha sociedade vai asignar a homes ou a mulleres. Claro, estas características van ir mudando ao longo das épocas e tamén das culturas. Entón, realmente, cando falamos de xénero, non sempre estamos falando das mesmas cousas e realmente me parece moi interesante que estas conversas, por exemplo, se leven ás aulas, porque tamén o alumnado que quizáis, por exemplo, poida ter dúbidas sobre o seu xénero, eu me teño atopado, por exemplo, con rapaces homes cis que creen que o mellor non son homes porque teñen unha masculinidade que non é hexemónica e realmente están tendo dúbidas sobre a súa identidade porque non se están comportando como a sociedade espera deles, non porque teñan dúbidas sobre a súa identidade realmente. Entón, me parece moi importante isto. E, por suposto, aparte temos as persoas de xénero non binario, que sería como un termo paraugas no que englobamos vivencias que van máis aló de ser home ou ser muller. Logo estaría como vivimos a sexualidade, que principalmente falamos de orientación sexual e orientación relacional. Aquí puxen o opósito ese de desexo e atracción porque creo que tamén son termos que moitas veces confundimos. O desexo sexual é, digamos, como as ganas que temos de experimentar prazer sexual, ou ben a soas ou ben en compañía, e que pode aparecer tamén ou ben por estímulos internos ou estímulos externos. Por exemplo, a pornografía sería un estímulo externo. Cando falamos de atracción, referímonos á persoa ou ás persoas ás que se dirixe ese desexo. Esta diferenciación é moi importante porque nas últimas décadas tamén vemos que van aparecendo orientacións como podería ser a asexualidade, que se define pola falta de atracción sexual, é dicir, o seu desexo sexual non se dirixe cara a ningunha persoa ou cara a ningún grupo de persoas. Pero isto non quere dicir que non exista desexo sexual. Me parece importante tamén facer estes matices
porque volvemos ao mesmo. Cando establecemos unhas expectativas algunhas características sobre como creemos que se deben comportar as persoas, o que facemos é confundir máis ou que as persoas tarden máis en atopar a súa... Bueno, a forma na que se sinten cómodos relacionándose con outras persoas. E isto, por exemplo, no caso da sexualidade pasa moito, que hai persoas que descubren que son asexuais cando teñen 30 anos, cando realmente xa levan media vida relacionándose sexualmente con outras persoas. Vale, dentro da orientación sexual temos a monosexualidade e a plurisexualidade. Isto tamén é un pouco un follón, porque dentro do activismo aínda se están definindo moitos destes termos. Entón, eu con estas cousas sempre digo que está moi ben coñecer, digamos, os termos xerais que utilizamos, pero logo realmente nos podemos atopar case que cada día con alumnado que o vai definir dunha maneira diferente ao que nos estábamos pensando. Entón, simplemente, isto son como pinceladas que estou intentando dar para que non soen as cousas raras, pero que realmente o importante é manter a mente aberta e ter curiosidade por esas necesidades que pode mostrar o alumnado. A monosexualidade sería a atracción sexual só cara a un xénero, que sería o caso das persoas heterosexuais ou das persoas homosexuais, e a plurisexualidade sería a atracción cara a máis dun xénero. Como digo, un follón porque para algunhas persoas dentro da plurisexualidade só existe a bisexualidade, e para outras persoas habería outras orientacións, como por exemplo a pansexualidade, que tamén estarían metidas aquí. Ao final son debates terminolóxicos, pero realmente para min polo menos o importante é que non lle neguemos a ningunha persoa a forma na que se está identificando, que ademais son formas que poden ir evolucionando segundo a información que contes en cada momento ou como interpretes a túa realidade. E logo a orientación relacional refírese ás relacións monógamas ou ás relacións non monógamas. Volvemos ao mesmo, puxen aquí unha diapositiva, estes serían os tipos de non monogamia. Como vedes, é outro follón. Aparte, a diapositiva non é para que vos aprendades todo isto. Aparte, todos estes termos tamén van mudando. Por exemplo, non son o mesmo no contexto angloparlante que neste contexto. Tamén depende da información ou do acceso a determinadas culturas que teña unha persoa, como se defina. Entón, é complicado. Como digo, realmente o nome en sí non é tan importante, senón simplemente pois respectar un pouco o que nos está contando a persoa. Isto non o puxen porque ao final sí que fixen como unha lista de recursos que vos poden axudar, pero hoxe pola mañá me din de conta de que non puxera que xusto o ano pasado publicouse en galego o Cento Voando, que é un libro super interesante sobre non monogamias, e ademais moitas das persoas que están escribindo ali as súas experiencias teñen máis de 40 anos. Con isto quero dicir que non é algo que se este inventando a adolescencia a día de hoxe, senón que hai moitísimas persoas que xa viven desta maneira. Volvendo atrás, logo teríamos a erótica, que é basicamente como expresamos a nosa sexualidade. Digamos que son como os comportamentos, as conductas ou as estrategias que utilizamos, pois, por exemplo, para divertirnos, para comunicarnos con outras persoas, para recibir e dar afecto, para ter descendencia, se queremos. Claro, moitas veces cando pensamos na erótica, pensamos nas relacións sexuais normalmente con penetración e pouco máis. Realmente as expresións da erótica poden ir desde a forma de vestir, abrazarse, collerse da man, todo iso tamén son expresións da erótica. E me parece moi importante falar disto porque volvemos ao mesmo, cada persoa ten a súa
propia forma de vivir a súa sexualidade e de expresar esta erótica. Entón, sempre vai ser, puxen aí a metáfora da educación vial, porque creo que realmente é moi útil. Nós, cando facemos educación vial, educamos a xente, pois, por exemplo, para que saiba como se ten que comportar cando ten que conducir, tamén como se ten que comportar cando vai camiñando, cando vai en transporte público, cando vai no coche dun amigo ou no seu propio coche. Tampouco dicimos, se escolles ir camiñando, tes que ir sempre camiñando a todas partes, senón que a nosa forma de movernos e de trasladarnos se vai adaptando o contexto e as nosas necesidades. Entón, coa educación sexual se trata de facer un pouco mesmo, ofrecer todas as posibilidades que hai, saírnos un pouco dese guión que comentaban na charla anterior, que todo ten que seguir un patrón, ensinar que realmente dentro da sexualidade non hai xerarquías nin limitacións, evidentemente, máis aló da violencia e do dano que se podan exercer a outras persoas, pero que hai oco para moitas posibilidades, e realmente posibilidades que non se están vendo no mainstream. Sobre isto, trouxen aquí é que vou controlando o tempo porque igual me enrollo moito. Trouxen aquí un par de palabras sobre as que a min me gusta moito reflexionar, porque creo que tamén mudan bastante a forma na que entendemos a sexualidade. Por exemplo, cando falamos de órganos sexuais, moitas veces realmente nos estamos referindo aos xenitais. Pero se entendemos a sexualidade como a definición que din antes, entendemos que todo o noso corpo está sexuado, está mediatizado por esa sexualidade. Entón, por exemplo, podemos entender que a pel sería o noso maior órgano sexual, e realmente, cando nos referimos a órganos sexuais, non estamos falando da pel ou non estamos falando das orellas, calquera cousa que se vos ocorra. E pasa un pouco coas relacións eróticas ou as relacións sexuais. Ao final, as relacións eróticas teñen o obxectivo de que atopemos prazer. Ese prazer pode atoparse de moitas formas, por iso tamén puxen o dos orgasmos, porque o prazer pode aparecer antes, durante e despois do orgasmo, non ten por que ir necesariamente ligado. Realmente creo que o que temos que transmitir é que o importante é que teñamos satisfacción co que estamos facendo, ou non se o que estamos facendo encaixa dentro dun molde ou se é mellor que o que fai a persoa do lado. Aquí quixen engadir as conductas de autoestimulación, porque son conductas que se adoitan presentar en infantil e quizáis en menor medida en primaria, pero ainda así se presentan, que son basicamente cando unha crianza toca os seus xenitais. Isto é algo que moitas veces preocupa tanto o profesorado como as familias. Realmente puxen aí o de mirada adulta, porque para nós evidentemente ten unha connotación de pensar que unha crianza non debería estar facendo iso, porque para unha persoa adulta a masturbación vai ligada a fantasías e a desexos sexuais. Realmente nas crianzas esta autoestimulación simplemente son conductas de repetición que se van repetindo no tempo porque van causando prazer, igual que cando os bebés se chupan un dedo, e de feito vemos que hai moitos bebés que ao recibir caricias teñen unha erección ou teñen lubricación na vulva e non ten nada que ver coa excitación que podemos sentir as persoas adultas. E me parece importante falar disto porque tamén creo que hai que saber reconducir esas conductas á intimidade. En educación infantil, cando se fai educación sexual, sobre todo se intentan traballar conceptos como a intimidade, o consentimento e a autoestima, porque a autoestima ao final vai ser unha parte moi importante da educación sexual e vai ser o que nos permita poñer límites cando as conductas ou o que nos está propoñendo outra persoa non nos gusta ou sabemos que nos vai facer dano. Entón é moi importante traballar a autoestima desde crianzas.
E coa intimidade pasa un pouco o mesmo. Non é o mesmo dicirlle a unha crianza non fagas iso que non fagas iso aquí. E é moi importante porque cando ao final poden ocorrer dúas cousas, ou que a crianza se acabe tocando igual na súa intimidade as agochadas, sentindo culpa e vergoña, ou que deixe de facelo, pero que asocie esa culpa e a súa vergoña aos seus xenitais, con todas as consecuencias que isto pode ter na súa vida adulta. Logo, pasando un pouco á adolescencia, aquí un pouco cando comezamos a ver os problemas, cando non se fixo unha boa educación sexual antes, que era un pouco o que se vía no documental, e por iso falaba antes da autoestima, porque realmente é moi importante. Na adolescencia nos volvemos moito máis conscientes da nosa imaxe corporal, porque hai un despertar sexual, queremos gustar, tamén comezamos a fixarnos noutras persoas, e tamén como que empezamos a estar máis pendentes do que outras persoas din de nós. E por iso poño aí que a autoestima si depende da valoración que facemos nós mesmas da nosa propia persoa, pero tamén é algo que se está construído constantemente con ladrillos alleos. E de feito pasa moito, por exemplo, eu é un testimonio que escoitei moitas veces, as persoas gordas teñen unha percepción absolutamente normal do seu corpo, ata que de repente chega unha persoa externa, ven no centro educativo ou ven na familia, que lle di que a ver se baixa de peso ou que se ten que poñer a dieta, e ao final é a partir dese punto cando empeza a ver o seu corpo como algo malo, cando antes iso non pasou. E volvemos un pouco mesmo, igual que a autoestima se pode modificar a partir destas valoracións negativas, a parte boa é que tamén se pode modificar a partir de valoracións positivas e máis amables. Entón, por iso me parece moi importante ir traballando toda esta parte de autoestima e de imaxe corporal, por exemplo, como puxen aí, darlle importancia ao corpo polo que fai e non por como se ve. Realmente o corpo é algo que nos está permitindo, pois, neste caso, desfrutar da nosa sexualidade, movernos, relacionarnos coas nosas amizades, e realmente é tan importante como se ve o noso corpo para poder facer todas esas cousas, para poder desfrutar da vida. Pois eu creo que non, e creo que é importante transmitilo nunha etapa na que é tan delicado. Por iso tamén o de fomentar hábitos de saúde, porque tamén moitas veces asumimos que as persoas gordas non teñen hábitos de saúde, realmente poden ter unha alimentación moito máis boa que a miña, facer deporte moitas máis veces que a min, pero aínda así a súa constitución é así. Realmente, cando educamos, o que queremos é que as crianzas saiban coidar do seu corpo, non que o seu corpo se teña que ver de determinada maneira e que por iso teñan que facer determinadas conductas. E creo que tamén é moi importante que as persoas adultas falemos positivamente sobre a nosa imaxe corporal e que mostremos referentes diversos, porque justamente co porno e nos medios de comunicación se ven referentes que non son reais ou que se poden ver nunha persoa de cada 3.000. E falando un pouco disto, a presión social tamén é un factor que afecta moito na adolescencia, porque a familia deixa de ser tan importante. Cando somos crianzas, sí que a familia son como os nosos grandes referentes, e temos os nosos pais nun pedestal, e chega a adolescencia e nos parecen unha mierda. Entón, o grupo de amigos comeza a ser ese referente que temos. Que pasa? Que o noso grupo de amigos probablemente estea tan perdido como a nós. Entón, acontece isto, que buscamos a aprobación do grupo, temos a necesidade de caer ben e podemos acabar caendo en conductas que realmente por nós mesmas non faríamos. Os adolescentes teñen o seu cerebro aínda está en proceso de maduración, e non é que non saiban avaliar os riscos que teñen as decisións que toman,
pero necesitan máis tempo que unha persoa adulta. Necesitan o tempo e espazo fora desa euforia do momento, e moitas veces ese tempo non se lles dá, ou ese grupo de amigos pois non lles dá ese tempo. Por iso tamén o de fomentar unha boa autoestima, porque ao final vai ser o que impida que nos vexamos metidas nesa situación. E tamén, como dicía antes, igual que a autoestima se pode alimentar de factores positivos, a presión social tamén pode ser positiva. Isto é algo que temos que ter en conta, porque cando se tecen grupos que teñen claros os seus valores, no que hai persoas que están dispostas a esforzarse e a facer sacrificios por cousas nas que creen, realmente aí é onde xorden os movimentos de movilización social. E vemos que realmente sí hai movimentos de movilización social nos que están participando adolescentes ou que incluso son promovidos por eles. E a min me parece moi importante tamén non perder esa visión positiva da adolescencia, porque ao final tamén é un momento de cuestionar a educación que fomos recibindo durante a infancia, que se digamos que se... non me sai a palabra. Bueno, que era educación que simplemente viña do noso círculo máis cercano, da nosa familia. Na adolescencia como que se abren un pouco a mirada e podemos atopar pois outro tipo de valores, e ao final acabamos decidíndonos se son valores que queremos ter na nosa vida ou non, e tamén creo que hai que darlles un voto de confianza e pensar que se foi facendo un bo traballo de educación ao longo da súa infancia, que van saber decidir, e moitas veces non, se equivocarán, non pasa nada, porque tamén nos equivocamos moitas de nós. Logo puxen o ciclo menstrual, porque eu cando empecé a divulgar, empecé a falar do ciclo menstrual, e realmente me atopei con moitas persoas que non tiñan claro como falar del, digamos, o que facían era, pois, por exemplo, facer grupos non mixtos, facer esa educación menstrual só coas rapazas. Ao final isto o único que fai é aumentar o tabú que hai, e que ao final o ciclo menstrual simplemente é como un sinal máis de todos eses cambios que se van dando na adolescencia, pero na nosa sociedade pois está cheo de tabús e de estereotipos, e facendo, por exemplo, estes grupos non mixtos, o que se fai tamén é seguir mantendo as estereotipias no outro grupo que non recibe esa educación. E tamén me parece moi importante a predisposición á dor que mantemos cando damos esa formación, porque a ver como explico isto, como que lles explicamos ás rapazas que o ciclo menstrual é un proceso naturalmente doloroso cando non o é. Primeiro, estamos facendo que o seu pensamento vaya a vale, é normal que eu teña dor, vale, é normal que eu sufra, estamos asociando esa condición de ser mulleres a pasar dor. O sea, ese pensamento se pode trasladar moi facilmente a outro tipo de cousas. Por exemplo, tamén é moi común que pensemos que as mulleres sempre lles doen as primeiras relacións sexuais. Claro, aí é cando empezan os problemas de non saber identificar cando algo non está indo ben, ou incluso cando están abusando de nós. E logo, aparte, se non facemos esa predisposición a dor, vai ser moito máis doado facer unha detección precoz de patoloxías que poden provocar esa dor. Cando entramos na adolescencia, os roles de xénero empezan a ser como moito máis ríxidos do que eran na infancia. Por exemplo, é moi habitual que os homes mostren esta rixidez porque pensan que teñen algo que demostrar. Nesta etapa tamén é cando as mulleres, despois de facer deporte durante toda a infancia, deixan o deporte porque
teñen que pasar máis tempo pois maquillándose, arreglándose, tamén porque teñen medo a verse demasiado masculinas e a non gustar. Entón, cando ofrecemos diferentes modelos de roles de xénero que non sexan hexemónicos, tamén lles estamos ofrecendo distintas posibilidades para expresarse como son. Un exercicio super doado que se pode facer nas aulas é escoller pois unha película ou un capítulo dunha serie e analizar cales son eses modelos de feminidade e masculinidade que se están mostrando. Que consecuencias pode ter, por exemplo, esta masculinidade hexemónica tanto para homes como para mulleres. Tamén se lles pode preguntar por referentes que teñan que romperan estes moldes, porque eu aquí puxen os que se me ocorreron nese momento, tanto no contexto galego como fora de Galicia, pero seguramente moitos destes referentes non coincidan cos referentes que teñen eles. Tamén me parece moi positivo facer este intercambio de referentes que eu creo que sí que lles poden aportar algo, referentes que es adolescente, bueno, que están movendo esas conciencias na adolescencia, facer ese intercambio e manter un diálogo. Xusto como na adolescencia empeza ese despertar sexual, tamén é cando se empezan a sentir cousas como o desexo, a atracción e o enamoramento, que acaba levando en parte o consumo da pornografía e as primeiras relacións sexuais. O vivir nunha sociedade tan hipersexualizada como na que vivimos, ao final os estímulos sexuais están presentes en publicidade, televisión, series, música, libros, están en todas partes, as relacións sexuais tamén empezan a ser máis precoces. Para min o fundamental é que a educación sexual e bueno, perdón que se me foi a... Cando falamos, por exemplo, das prácticas sexuais ou do que implica relacionarnos sexualmente con outras persoas, para min é fundamental que toda esta información chegue antes que esas primeiras relacións sexuais, porque senón o que facemos é que ao final, primeiro, que non teñan unha persoa de referencia coa que falar porque non se sinten en confianza, porque eses temas nunca se tocaron. Entón, se algunha vez teñen algún problema, como un abuso, que se lles rompe un preservativo, que teñen dúbidas porque non saben como actuar, nunca van a acudir a nós porque non nos puxemos como figuras de referencia. E logo, por suposto, para que esas primeiras veces non sexan catastróficas e terribles porque non teñen ningún mínimo de información sobre como se poden comportar. Por exemplo, se non... Nas rapazas pasa moito que descubren a masturbación despois desas primeiras relacións sexuais, co cal tampouco saben pedir o que lles gusta ou o que non. Isto, con educación sexual de calidade, se solucionaría. E tamén, moitas veces, creo que cando facemos educación sexual nos centramos moito en falar dos riscos de embarazo non desexado, ITS e demais. Ao final o que estamos facendo é transmitir unha idea de sexualidade moi negativa que acaba deixando de lado toda esa parte que a mí me parece máis importante de autocoñecemento, relacionarnos en base a coidados e afectos. Moitas veces me atopo con persoas que din, vale, pero como vas ter coidados e afectos se é unha relación sexual dunha noite? E a mí me parece terrible. O sea, ao final, os coidados e os afectos non é que te vayas querer casar con unha persoa, é simplemente recoñecer que te estás relacionando cunha persoa que ten as súas necesidades e que esas conversas tamén se poden dar nunha relación dunha noite. E de feito pasa moitas veces, eu me atopo con rapaces que si teñen relacións sexuais dunha noite porque lles vai super ben e con rapazas que prefiren non telo porque din que non lles compensa. Por que? Porque
os rapaces cos que terían esas relacións sexuais non están dispostas a escoitalas nin a exercer estos cuidados e afectos porque, bueno, es que non me quiero casar contigo, es que non quiero ser tu pareja. Entón, nos atopamos con eses problemas. E logo, en parte, sí creo que tamén temos que transmitir a idea de que cando nos relacionamos sexualmente ou afectivamente estamos asumindo certos riscos. No caso das ITS, ao final, a única maneira 100% efectiva de evitalas vai ser o celibato, entón sabemos que mentres non se dé esa circunstancia, un mínimo de risco estamos asumindo. Evidentemente se pode asumir máis ou menos, para iso sí que temos que contar con información. Pero tamén me parece moi importante falar de que cando nos implicamos emocionalmente con persoas estamos asumindo riscos emocionais, pero isto tamén nos leva a un aprendizaxe. E quizáis cando evitamos estas conversas sobre os riscos emocionais estamos, en certa maneira, seguindo con esta narrativa de que nas parellas ideais non hai discusións, non hai conversas complicadas, nunca chora ninguén. Evidentemente hai que saber separar todo isto do que sería unha relación de maltrato, pero estas conversas tamén son importantes telas. E justamente cando non temos bons referentes ou unha boa educación sexual, ao final acabamos, sobre todo as mulleres, totalmente expostas a relacións de abuso e relacións de maltrato. Para isto, evidentemente, hai que facer unha labor de concienciación e sensibilización importante, tanto nas aulas como nas familias, como nos medios de comunicación e no resto no resto da sociedade, e logo sí creo que tanto familias como docentes teñen que ter un ollo para intervir cando sexa necesario, precisamente para non chegar ao final das consecuencias que unha relación de abuso ou de maltrato pode ter. Aquí nesta diapositiva puxen algúns dos sinais de alerta que poden ter as persoas que están metidas nesa relación, que serían, pois, por exemplo, como justificar os celos, sentirnos culpables dos problemas da relación, informar a parella de todas as cousas que fai. Isto é super... agora hai unha moda que é de compartir a ubicación en tempo real coa túa parella, porque senón se considera infidelidade. Claro, isto é un problema porque o que pasa é que moitas rapazas o acaban justificando. Por que? Porque a nosa educación, precisamente porque non temos unha verdadeira educación sexual e afectiva, é que aprendemos ao longo de toda a nosa vida que o control é amor. E isto tamén é algo que quizáis é un pouco polémico dicilo, pero é algo que tamén aprendemos na nosa familia. Os adolescentes están constantemente recibindo chamadas da súa familia para saber onde están, con quen están, que non digo que non haxa que ter cuidado, evidentemente as familias teñen que estar pendentes da súa descendencia, solo faltaría, pero quero dicir que se a túa propia familia te está pedindo que compartas a túa ubicación en tempo real para saber constantemente onde estás e non tes dereito a intimidade e iso o entendes como unha relación de afecto, de cariño, iso o vas trasladar a todas as túas outras relacións. É realmente moi perigoso todas estas estes referentes, estes modelos que estamos dando. E logo tamén puxen algúns sinais de alarma que se poden ver desde fora, tanto no caso das familias como no caso dos docentes, que serían un pouco, pois, por exemplo, cambiar radicalmente o estilo de vestir ou de comportarse, persoas que, por exemplo, sempre tiveron un bo rendemento académico, de repente ese rendemento cambia radicalmente, aparte poden estar de moito peor humor, non participar en actividades coas súas amizades ou en actividades que organiza o centro educativo se antes sí que o facían, tamén mostrar ese medo a comunicar as cousas, cando se na aula, por exemplo, non sei quen dixo antes,
que utilizaba as súas clases tamén para falar de amor, de cousas relacionadas con cousas relacionadas con esta temática. Se son persoas que tiñan tendencia a intervir na clase ou a preocuparse por estes temas e de repente senten medo a contar a súa opinión, probablemente algo pase. Igual non é unha relación de abuso, é simplemente que ese día dormiron mal, pero son cousas que ao final se nos imos fixando e van sumando, sí que podemos estar pendentes para facer esa detección precoz. E logo tamén me parece moi importante recalcar que todas estas conductas se poden dar en parellas heterosexuais, son maioritarias, pero tamén se poden dar en parellas homosexuais. Pasan moitas veces, sobre todo no caso de mulleres que se relacionan con mulleres, que teñen moito medo a contar o maltrato que están recibindo, porque se ten esta idea, porque digamos que durante a loita contra a violencia de xénero se foi tecendo esta idea inconsciente, non digo que fose un discurso que se mantivera, pero sí que é algo inconsciente que vai quedando en nós, e que as mulleres non maltratan ou non son as principais maltratadoras, e claro, cando unha muller ten outra relación cunha muller, o sea, unha relación con outra muller, e está recibindo ese maltrato, como que ten máis medo a contalo, ou quizáis tampouco sabe identificalo ben, precisamente por toda esta educación que estamos recibindo estes referentes. No caso das... Un segundo. Vou ir recortando cousas. No caso das ciberviolencias, ao final son violencias que se van trasladando do mundo real ao mundo digital, o mesmo son conductas que estamos aprendendo constantemente, e aínda que os nosos pais ou a nosa familia non... Bueno, nesas xeracións non se estivera exercendo este tipo de violencia, si se exerce o mesmo tipo, pero trasladado a outro contexto. Non sei se me explico moi ben, pero digamos que, por exemplo, o acoso, as ameazas, a difamación era algo que se daba antes das redes sociais. Que pasa? Que agora todo isto pois se ve magnificado polo contexto no que vivimos. E me parece moi importante levar estas conversas ás aulas, porque ao final as redes sociais son novos espazos de relación e de socialización nun momento como é a adolescencia, no que estar en contacto coas amizades é fundamental. Entón, non podemos tampouco criminalizar as redes sociais, tamén porque nas redes sociais xorden movimentos de movilización social que poden exercer unha acción positiva sobre eles, pero ademais porque non podemos cortar esas relacións simplemente porque nos dea medo as consecuencias que pode haber. Creo que é moi importante pois iso, ter este tipo de conversas que ao final tamén nos van levar a unha prevención e a unha detección precoz. Vale. O de con integrar as redes nas aulas tamén me refiro que se poden utilizar para... Porque entendo que eu tamén son filla de profesora, entón sei que a programación é a que é, e que as horas son as que son, non hai forma de encaixar máis cousas dentro desas horas de docencia, pero se poden utilizar as redes sociais para traballar esa programación. Eu vira, por exemplo, en redes sociais unha profesora de lingua e literatura que estaban traballando coa Celestina, entón en vez de facer un exame sobre o libro, o que fixo foi xuntar o alumnado en grupos e tiñan que crearlles perfis en redes sociais a cada un dos personaxes e tiñan que su modelo único, pero ese modelo único tamén está presente noutros produtos culturais que están a día de hoxe, como a música, libros, series e demais, que podemos trasladar esa mirada crítica que nós temos ao alumnado, e que ao final iso, que son como esponxas, e todas as cousas malas que sabemos que van ter consecuencias,
as cousas boas e as reflexións que lles levemos ás aulas tamén van ter as súas consecuencias. Esta foi unha enquisa que fixo Isa Duque, que é psicóloga e sexóloga, sobre que pedían os adolescentes os seus docentes. Me parece moi importante, non como crítica cara a vos, porque ademais se estades aquí é porque realmente vos interesa facer un bo traballo, entón evidentemente faltaría menos que fose unha crítica, pero sí me parece moi importante saber que é o que está demandando a adolescencia, porque esta enquisa creo que de hai 2 anos, quero dicir, é moi recente. Eu basicamente decidí resumilo así neses 2 puntos, pero eran cousas como, por exemplo, que me pregunten como quero que se dirixan a mí, preguntando o nome, tamén os pronomes que utilizan. Isto tamén é educación sexual. Se o primeiro día preguntamos, aínda que teñamos a lista, que nome prefires que se utilice ou que pronomes prefires que se utilicen contigo, é unha forma de facer ver que hai máis posibilidades, que non estamos dando nada por feito. Tamén máis educación sexual, que non pensen que todos somos heterosexuais, que sexan menos normativos e que rompan os seus propios esquemas. Ao final todo isto é un traballo que entendo que se suma a carga de traballo que xa tedes e que tedes que facer fora do horario lectivo, pero tamén me parece moi importante porque pois iso, un apoio máis aló do académico, escoitar o que nos están pedindo e tamén ir medrando e evolucionando como vai evolucionando a sociedade. E logo puxen unha parte de recursos que basicamente son algunhas ideas que se me ocorrían a min para facer esta educación sexual en distintas, bueno, puxen varias en distintas materias e logo vídeos, libros e demais cousas que se poden utilizar. Por exemplo, en ciencias naturais, evidentemente, pois podemos falar de anatomía, de embarazos e ITS, pero tamén é un espazo que podemos aproveitar para falar deses hábitos de saúde que mencionaba antes. Tamén se pode falar de como se relacionan sexualmente outras especies animais, que isto, por exemplo, é algo que a min sempre me xerou moita curiosidade e nunca se me explicou, pero e os procesos de maduración, porque isto sí que é algo que noto que moitas veces xera conflitos ou problemas de autoestima na adolescencia cando hai moita diferenza no desenvolvemento. Pois, por exemplo, falaba antes do ciclo menstrual, pois hai rapazas que lles ven os 9 anos e outras os 14. Ao final todo iso te acaba sacando dese grupo que queres pertencer e creo que está moi ben falar de que cada persoa ten os seus ritmos e ao final tampouco deixa de ser educación sexual. En educación física quizáis é máis fácil porque ao final estamos falando do propio corpo, se pode traballar moi ben como nos relacionamos con outras persoas, a expresión corporal. Tamén me parece moi interesante falar, por exemplo, de adaptacións para a diversidade funcional, haxa ou non haxa persoas na aula, porque tamén nos está educando para tratar con outro tipo de persoas. En plástica, pois, sobre todo abordar manifestacións culturais e análise da linguaxe que estea ligada á sexualidade, pero me parece moi importante tamén abrir a mirada e ter presentes outras culturas e non quedarnos só, pois, por exemplo, na arte europea, que é o que máis se adoita tratar. En ciencias sociais, quizáis tamén pode ser máis fácil porque ao final se pode facer este percorrido sobre os roles de xénero que foi habendo ao longo da historia. Se poden introducir referentes. Isto, por exemplo, tamén quería comentar co de lingua e literatura, porque en lingua e literatura sí que é moi fácil traballar, por exemplo, o uso sexista da linguaxe, connotacións que pode ter a linguaxe sexual, traballar textos sobre o amor, os sentimentos, os celos, a vida en parella.
E, por exemplo, no caso galego temos un exemplo que se dá en todas as aulas como é a esmorga e realmente eu me atrevería a decir que no 90% das veces non se fala nunca de que hai un personaxe homosexual nin que o propio autor era homosexual. Entón, quero dicir, realmente xa estamos tendo eses referentes, están incluídos na programación, pero non os estamos mostrando tanto como referentes. E iso tamén é moi importante. E logo, en linguas estranxeiras, unha cousa que a min me parece moi curiosa é que saíamos, pois, por exemplo, de clase de inglés sabendo pedir algo de comer, sabendo pedir un transporte público, pero non se nos ensina a comunicar os nosos afectos ou as nosas emocións noutra lingua. E realmente, se ensinamos linguas estranxeiras é para poder comunicarnos con outras persoas que se comunican nesa lingua, e os afectos e as emocións van a aparecer nesas relacións. Entón, tamén me parece un exercicio importante. En matemáticas, pois, ter ollo coa linguaxe que se emprega nos enunciados dos problemas. En música un pouco o mesmo que en lingua, que en educación física se pode traballar a danza, falar de sentimentos, analizar as letras e demais. En tecnoloxía, analizar como a evolución das tecnoloxías foron incidindo sobre, pois, por exemplo, a vida erótica. Se pode falar en tecnoloxía sobre como se inventaron os vibradores. É un invento tecnolóxico e realmente ten unha historia moi curiosa detrás, pero non se fai. E logo outro punto que tamén falabades antes era o importante que é involucrar as familias. Eu sempre son partidaria de facer, igual que se fan sesións co alumnado, facer sesións tanto coa familia como co profesorado, porque moitas veces a familia está en contra da educación sexual porque non entende os contidos que lles vas dar aos seus fillos. É moito máis fácil ter medo ou mostrar esta desconfianza cara a algo que non coñecemos que realmente se os sentamos e lles explicamos de que lles seguimos falar e sobre todo como poden tratar eles mesmos ese tema na casa, porque non é cuestión de que as familias deleguen todo ese traballo nos docentes ou en persoas externas que vayan ao centro. É cuestión de que cada elemento de todo este círculo que rodea os adolescentes ten o seu papel. Entón, me parece moi importante. Tamén me parece moi importante que o alumnado, cando se dan sesións co alumnado, dicirlles que a familia sabe que se está tratando, que non é ningún segredo, que poden sacar ese tema coa súa familia, porque é a única forma de que se xere esa confianza e que haxa persoas de referencia. Logo puxen algúns vídeos que creo que poden ser útiles, os primeiros son os meus. Tamén dou charlas en coles e institutos por se me queredes contratar. E logo os de abaixo son este Nevarros, que fala moito de cuestións como a identidade e a orientación sexual, que me parecen que están moi ben e ademais ligados moitas veces á literatura e á música, así que aí tedes recursos de sobra para as aulas. E logo están os de la Psicowoman, que fai vídeos moi interesantes e ademais a min, polo menos, o que máis interesante me resulta son as listas de reproducción que ten na súa canle de YouTube, porque recolle tanto vídeos seus como doutros profesionais sobre distintas temáticas. Entón son vídeos que podedes ver vos e tamén usar nas aulas. O consentimento, evidentemente, é un tema super importante. Este vídeo seguro que o coñecedes, pero non deixa de ser maravilloso de explicalo dunha maneira moi evidente. E logo puxen unha lista de libros por idades para falar precisamente do consentimento, porque é algo que é un tema que ten que estar presente desde a infancia, porque ao final é a principal ferramenta que temos para facer prevención do abuso sexual. E logo estos son películas e series, non me vou enrollar máis. Películas e series podedes facerlle unha foto se queredes, e logo se queredes preguntar por algunha en concreto,
Por exemplo, Lilo e Stitch, que lle estaba ensinando outro día a presentación a unha amiga e me dixo, como metes eso aí? Para mí Lilo e Stitch é unha peli maravillosa para facer educación sexual porque nos está ensinando modelos diferentes de familias. Ao final son dúas irmás que están criando xuntas e a súa familia ao final da película acaba conformando por elas dúas tres alienígenas, o sea, máis diversidade de familia que iso, pois non se me ocorre. Logo aquí temos tamén libros que podedes utilizar nos distintos niveis, engadindo en secundaria o do Cento voando sobre as non monogamias que vos comentaba antes. E xa está, xa me calo, podedes preguntar o que queirades. Estame dicindo, Laura, que nos deis a presentación e despois podemos colgala na página da SPG Sí, na ningún Figa e problema. entón xa podedes coller de aí todo o que queirades. Ningún problema, vamos. Bueno, todo o que queirades comentarlle, preguntarlle. Perdón, Sí. antes para traballar con nenos máis pequenos dixeches intimidade, autoestima, cal era outra? Consentimento. E que máis claves te parecen importantes para traballar nas primeiras edades? En infantil, Non, os 8 anos que era cando descubrían as cousas. 8 anos. Os 8 anos eu, sobre todo, creo que xa empezaría a falar de roles de xénero. Empezaría tamén a falar das distintas formas que poden ter as relacións sexuais ou as relacións eróticas, porque ao final sabemos que van empezar, pois, nalgúnas crianzas non empezarán aos 8 anos, pero noutras sí que poden empezar aos 12, por exemplo. Evidentemente hai que traballar para que esa idade non se faga cada vez máis precoz, pero tamén é importante que para as persoas que van ter esas relacións precoces que conten con ferramentas. Entón, eu traballaría sobre todo iso. Que sinais, digamos, de alerta pode haber de que unha relación sexual non vai por bo camiño, é dicir, tamén saber comunicar que cousas nos gustan e que non, e quizáis se pode empezar a falar da masturbación. De feito, neste último libro de primaria, Sexo es unha palabra divertida, é un libro que sempre recomendo, e justamente para empezar a traballar a partir dos 7, 8 anos. Creo que 8, bueno, 7, 8, se non me equivoco. E justamente nese libro se empeza a falar de masturbación. Me parece que é moi importante que o que intentamos transmitir sexa que cada persoa se ten que facer responsable do seu propio prazer e de pedir as cousas, e iso se pode facer desde os 8 anos. Quizáis, se hai crianzas que non están nese punto, non é necesario falar de masturbación, pero, por exemplo, podemos intentar transmitir esa idea de, pois, se queremos que nos abracen, pedir abrazos, se queremos que nos dean a man, pedir a man, se queremos que nos dean bicos, aprender a pedir que queremos que nos dean bicos, tamén aprender a pedir como queremos que nos traten, nas relacións tamén de amizade, aprender a pedir as cousas que non queremos que pasen con nós. Non sei se te resolví. Alguna pregunta máis? Bueno, pois vouche facer entón así para preguntar xa. Ti te entras nunha clase de pequenos,
porque eu o que noto nos coles é que non sei en que momento se definen, o sea, eles son conscientes da súa orientación sexual, pero en que momento ou como podemos facernos para que esas caixas se abran. O sea, que eles se sintan seguros para abrir esa caixa nun centro escolar. Aparte de que xa pusetes outros modelos ou... Claro, o sea, que eu creo claves... que o dos referentes é fundamental e que realmente sexa algo que está presente ao longo de todo ese contexto educativo, non que se fale deses referentes nun momento puntual e que logo se esqueza e sempre falemos de parellas heterosexuais, senón ofrecer ese tipo de referentes e de recursos ao longo de todo o tempo. Realmente, moitas veces creo que como que nos dá un pouco de medo falar deste tipo de cousas, tamén moitas veces a familia, porque pensamos que imos espertar cousas que non están aí, pero logo lles preguntamos ás nenas de 4 anos e xa teñen mozo. Entón, realmente xa estamos impoñendo uns certos modelos e referentes. E realmente, por exemplo, a min pasoume, houve un día que eu estaba dando unha charla en sexto de primaria e non sei exactamente que frase dixen sobre algo relacionado co xénero, entón un neno preguntou como podía ser, e a nena que estaba ao lado xa lle dixo porque é unha persoa trans, eran nenos de 10 anos. Realmente, moitas veces nos pensamos que non van a entender cousas que son moi sinxelas. Entón, eu creo que simplemente pois ofrecer eses referentes e tamén quizáis levar a persoas que lles conten como descubriron, porque moitas veces tamén ter ese tipo de experiencias reais e que non simplemente sexan pois persoas que están nunha pantalla axudan moito. Pois non hai nada máis, pois moitísimas grazas, un placer. Nada, facemos unha pausa pequeniña agora, non sei que hora é, hasta... Son menos 10? Menos 10, hasta unha, parece, vos se xa entramos na última parte da mañá. Agora a diapositiva.